Bos días. Esta semana temos falado dos distintos modelos que ten un concello para xestionar os servizos, sexa por concesión ou sexa de outras formas, non? Ou eles. Unha desas formas eran as empresas públicas, empresas municipais públicas que teñen máis flexibilidade, teñen unha entidade xurídica e iso permite que se podan facer as cousas doutro xeito. Onte sabíamos que nun concello da Bisbarra era condenado por non deixar entrar no Consello de Administración dunha desas empresas municipais ao delegado sindical. Era condenado e terá que pagar como indemnización 15.000 euros. Os que temos xa unha idade lembramos unha época na que este tipo de cousas eran moi normais na Bisbarra. Nos concellos estaban certos alcaldes que facían cousas realmente, bueno, que deron para un montón, para un feixe de anécdotas de todo tipo. Lembro entrar nun concello e nada máis na entrada unha enorme pancarta na que se vendían pisos e o móvil que aparecía na pancarta era o do propio alcalde. Lembro a un alcalde dicíndolle con tono de gánster a alguén da oposición nun pleno municipal: cala, senón bótote fora. Este tipo de cousas eran moi habituais, os alcaldes facían prácticamente o que lles daba a gana e hai abundante documentación sobre todo eso. Iso foi morrendo porque foron mudando tamén as normativas, foron mudando as leis, hoxe en día non teñen tanta capacidade, ao mesmo tempo algunhas sentencias fixeron que cargos como intervención, como secretario non se queimen ou son xente xa de carreira, digamos, que moitas veces antes non o eran, agora son xente de carreira e non se queren, digamos que meter en ningún problema, queren facer o seu traballo e iso impide tamén que o alcalde ás veces se vaia, non faga este tipo de cousas ou se o fai, se exemplo digamos que se salta esos preceptos, bueno, pues corre evidentemente un risco. Por sorte, todo eso foi cambiando, ainda que digo que alguén tal vez debería de escribir un libro sobre toda aquela época na Bisbarra, porque había moito que contar e debería de quedar como exemplo do que non se debe de facer en política. Pero quedan restos como, bueno, non hai moito coñecimos que un alcalde irá a xuízo por presuntamente apropiarse de 7 teléfonos móviles. Creo que sobran os comentarios. Outro alcalde nun concello tamén da Bisbarra, a oposición quedara sin dous edís porque marcharan para casa, decidiran demitir e cando decidiron cales serían os novos, ou digamos que dentro do grupo acordaron que tiñan que entrar os novos, pedironlle ao alcalde que convocara un pleno extraordinario para que puderan recoller as actas e facer todos os trámites e el negouse. Co cal tivo que a oposición unirse, sendo partidos distintos, unirse para poder convocar o pleno, porque o alcalde estaba moi ben sin eses dous concelleiros porque tiña a maioría e non quería convocar o pleno. E agora nos enteramos desta empresa que non deixa entrar ao Consello de Administración o delegado sindical, non só eso, a xerente de esa empresa municipal e foi a candidata que menos puntuación tiña. Foi o voto de calidade do alcalde a que conseguiu que fora xerente porque por puntuación non tería así. Este tipo de prácticas son restos. A maioría da xente fai ben as cousas hoxe na Bisbarra. A maioría dos alcaldes pode estar de acordo ou non con algunhas das cousas, pero a maioría dos alcaldes intentan facer ben as cousas, intentan traballar, intentan que mellore o pobo, que creza o pobo. A maioría dos alcaldes evidentemente queren deixar pegada, non? A maioría dos alcaldes queren, bueno, que cando se marchen o pobo quede mellor, a xente lembre tamén quen o fixo, quen cambiou as actitudes, quen implantou certos servizos, quen coidou de que as cousas foran ben. Nunca vas a convencer a todos, pero a maioría dos alcaldes intentan eso. Eso sí,
dentro desa cantidade de políticos que temos na bisbarra, que non é pouca, sempre hai algún que o que queren non é dicir, sí, vamos a facer todo o posible para que isto vaya ben, pero a vista posta en subir esa escaleira que che pode levar a arriba, máis arriba, non? A un cargo nunha institución maior, xa sexa autonómica, xa sexa provincial, xa sexa a nivel nacional, se tes sorte. Hai alcaldes, hai persoas, porque é así, non só alcaldes, que o que buscan é única e exclusivamente eso. E eso é un problema. Tanto é así que ás veces chegan, pois non sei, á Xunta, ao Parlamento, ao Congreso dos Diputados, a unha dirección xeral, xente que non ten experiencia no local, xente que non pasou nin siquiera por unha concellaría. É algo fundamental para saber como funciona o país, como funcionan as cousas. É difícil que ti xestiones algo de entidade superior, que xestiones unha consellería, unha dirección xeral ou xa non digo un ministerio ou unha delegación, se antes non fuches, por exemplo, concelleiro. Eu creo que debería de ser algo obrigatorio. E, sin embargo, aí están. Van chegando ao Parlamento, van chegando a outros sitios, xente que realmente experiencia práctica non teñen. E os alcaldes, os políticos en xeral, deberían de lembrar que non están aí para decidir polo povo. Están aí para xestionar o que é do povo e decidir de acordo co povo. É dicir, igual que abres unha liña de WhatsApp para que a xente denuncie ou avise dos problemas que hai, de basuras, de lixo, de inseguridade, esa mesma liña podes usar para preguntar, para facer enquisas, para saber que pensa a xente. E a partir de aí, pois, decidir. Para min vese moi claro en temas como do Alto, non? Intentan decirnos que eso é bo, que vai a traer industria, que vai traer cartos, que vai traer emprego. Bueno, pero que o mellor esa zona non quere eso, non quere sacrificar medio ambiente por emprego ou por industria, que prefire outro modelo e que quere buscar outro modelo máis eficiente ou máis ecolóxico ou que ao mellor non dá tantos cartos, pero serve igual para vivir. E a decisión a ten que tomar o veciño, a ten que tomar o cidadán. Non a pode tomar o político por moito que sexa o elexido. É elexido para 4 anos, pero despois non. E a xente vai a seguir vivindo ali despois de que el marche. Así que as decisións, evidentemente, as inmediatas as ten que tomar o político, pero debe de pensar que as ten que tomar en función tamén do que pensa a cidadanía. E este tipo de prácticas das que estamos a falar hoxe, pois evidentemente non son a mellor. Pero como digo, e para rematar, non todo é malo. Non todo é malo. De feito, a maioría é bo. Onte, non sei se sairá nos medios hoxe como debería de sair, pero onte un pequeno concello da Bisbarra aprobou unha resolución no pleno na que di que en Palestina estáse cometendo un xenocidio. Esa resolución aprobouse cos votos de toda a corporación, de dereitas e de esquerdas. Puxéronse todos de acordo en decir que era un xenocidio. Instan no documento á Xunta, ao Goberno Central, á Unión Europea, a que fagan todo o posible para que eso remate. Así que non todos os políticos son iguais. Os hai que teñen moi clara a visión, que teñen claro como se chaman as cousas e non teñen medo a facelo ao marxen do partido. Por desgracia, hai outros que ao marxen do partido teñen claro o que lles interesa. Pero non todos son malos. De feito, a maioría son bons.